Alors, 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 qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance. Momento para información olímpica, no contraataque o noso particular Galicia en París, Toni. Que destacamos dentro da información olímpica semanal? Pois mira, repaso que levamos semana a semana. o protagonista que temos hoxe é o máis destacado, non? Sí. Evidentemente, porque fíxonos volver a vibrar co mundo do triatlón e volver ter un galego no podio dunha serie mundial moito tempo despois, 3 anos despois, e por moitos momentos neses últimos kilómetros soñando igual incluso coa medalla de ouro nesa serie mundial de Bermudas para Antonio Serrat, na mellor carreira seguramente da súa vida, nun espectacular final cunha remonta na carreira a pé extraordinaria, co mellor parcial de todos os triatletas e a tan só 9 segundos dun grande, dun bicampeón mundial como é Vincent Luis, pero partindo dun grupo traseiro que chegaba no ciclismo con 40 segundos de desvantaxa con respecto aos 8 escapados, pero nun grupo Pedro Pablo, no que estaba un tal Blumenfeld, no que estaba Wild, no que estaba Alex G, no que estaba Gede Hens, un grupo cos mellores do mundo, e entre os mellores evidentemente tamén Antonio Serrat, que foi segundo nesa serie mundial de Bermuda, que suba a sexta posición da clasificación xeral, que ten un pouco lonxe o bronce, pero que por que non soñar mentras haxa esperanzas con que en Abu Dhabi a fin de semana do 25-26 deste mes de novembro poda sumar outro gran resultado e por que non achegarse a ese podio ou entrar directamente no podio do Campeonato Mundial 2022. Hola Antonio, que tal? Boas noites. Hola, moi boas noites. Parabéns. Moitísimas gracias. É un gran resultado e creo que tamén necesitabas outra vez verte aí arriba, non? Sí, a verdade é que, bueno, que moi contento, non, coa proba deste fin de semana. A verdade é verme nesas posicións tan dianteiras non a proba do Mundial, bueno, pois é unha alegría, non? Tanto traballo e a verdade é que moi contento e con ganas de seguir traballando para poder repetir unha carreira como esta. E tal e como falaba Toni, ademais, pois un estou detrás casi dunha lenda, dun dos máis importantes da historia do triatlón como de Luis, con xente moi importante por detrás, unha carreira de moitísimo nivel como era, non? Sí, a verdade é como calquera outra proba do Mundial, non? Al final, coa vitoria de Vincent Luis, pois é algo, bueno, pois tamén bonito, non? Compartir podio con un triatleta como el, campeón do mundo, medalla olímpica, non? E logo tamén, bueno, pois tiña a cousa bonita, non? Que viñan os noruegos, voltaban a series mundiais, Christian Blumenfeld e Gustav Iden, estaba tamén Alex G, plata en Tokio, non? A verdade é que, como sempre, unha proba do mundial con moitísimo nivel. Bueno, pois eso, pois moi contento de verme ali pelexando con eles, pero sabendo que teño que seguir mellorando para poder repetir unha carreira como esta. Na carreira final, na carreira pre, chegaches a telo a vista, Luis, non? Pero xa non daba, non? Sí, a verdade é que quedouse cerca, non? Pero tamén el como gran triatleta, gran atleta que es, controlou moi ben os tempos, non? El fixo unha natación espectacular, fixo a escapada, nos baixamos casi con 50 segundos perdidos. Eso, aunque recortei bastante nas tres primeras voltas, quedándome a escasos 10 segundos de collelo, na última volta pois se sabía que, bueno, que había guardado ben as forzas para que, aunque eu dera o máximo outra vez na última volta, non dera collido. Agora descansando ou seguimos traballando xa de cara a Abu Dhabi? Sí, a verdade é que primeiro un día de un pouco máis de recuperación, non? Al final xa non é só o viaxe, non? Tamén a competición, sino tamén o viaxe de volta, cambio horario, non? Polo que, bueno, sí que os primeiros días desta semana un pouco máis de recuperación, seguindo movendo o corpo. O fin de semana outra vez volta aos adestramentos duros, tamén a unha última semana, non? De adestramentos desta tempada para afrontar a última proba do Mundial. Cando viaxas para Abu Dhabi? O luns previo a carreira, non? A carreira competimos o sábado, é un viaxe relativamente fácil, non? Un viaxe directo a Abu Dhabi,
e logo, bueno, pois o cambio horario tampouco é moi grande, non? Polo que, bueno, eu creo que como igual que a Bermuda, con viaxar eso con 6, 5 días previos á carreira, pois non sei suficiente neste caso. Toni, na túa quiniela de deportistas galegos Sí, en hombre, París sí, está Antonio, ¿no? sí, hombre, claro, está de 10º no ranking mundial, ahora mismo no ranking olímpico, si non hai novidades, España vai levar 3 triatletas a París, como é habitual en case todos os últimos xogos olímpicos, e si está Antonio Serrat, evidentemente, despois de quedar fora pues, nos de Tokio xa por moi pouco, pues París, evidentemente, claro que ten que ser un gran objetivo para Antonio. É un gran objetivo para ti, Antonio. Xa pensas tamén neses Xogos Olímpicos de París? Hombre, cada vez está máis cerca, máis preto, non? Pero sí que é verdade que o camiño aún é longo, non? Ao final, a clasificación olímpica son casi 3 anos de sumar probas. Está claro que, bueno, que esta puntuación desta carreira, pois, colócate nunha boa posición no ranking de clasificación, pero teño moi claro que o nivel en España é moi alto, que un non se pode despistar en ningún momento, non? Al final queda todavía esta última proba do Mundial, logo todo o ano 2023 vai contar para a clasificación, polo que, bueno, eu creo que é importante saber que confiar en que un pode facelo, pero tampouco sen agobiarse, porque sei que é moi difícil conseguir unha plaza para unhas Olimpiadas, polo que o primeiro é poñerle ganas e a saber hasta onde podemos chegar. ¿Cantos representantes pode ter España? Seguramente 3. 3. Sí. Que serían a día de hoxe? Sí, o máximo número de... Pois a día de hoxe Antonio Serrat seguro e os outros 2 por ranking mundial, Sánchez Mantecón, que foi terceiro despois de Antonio Serrat, e ao terceiro posto, e que despois vai influir porque haberá o test event no que se algún triatleta español queda entre os 3 primeiros terá praza garantizada, e pois haberá uns criterios internos da federación e seguramente, como pasou nos anteriores, incluso mellor unha das prazas se otorga por criterio técnico do seleccionador. Entón, aí habería que ver un pouco a normativa que saque definitivamente a federación, pero o normal é que España leve 3 triatletas e eu creo que, evidentemente, tendo en conta o que falta tala, o normal é que Antonio Serrat sexa un deles. Antonio, ti tamén pensas que vai levar 3 triatletas a España? Sí, eu creo que sí, no, ao final para poder levar a 3 triatletas, que é o número máximo de deportistas que pode levar un país, ten que colocar a esos 3 triatletas dentro dos 30 mellores da clasificación olímpica, polo que eu creo que agora mesmo temos a 3 atletas dentro dos 30 mellores, que se va a manter posiblemente entre alguno máis, ¿no? Polo que, bueno, eu creo que confío que podamos levar a 3 deportistas en masculino e oxalá tamén en femenino. Da carreira do outro día, Antonio, vimos un Serrat menos protagonista no sector ciclista. Foi porque tiñas esa estrategia de non gastar tanto para intentar chegar máis fresco ao último treito, ademais tendo en conta o grupo que iba por diante, ou é que tiraban demasiado cos galgos que iban contigo nese gran grupo? Bueno, se xuntou un pouco todo, ¿no? Nas primeiras voltas de bici non tiñas mellores sensaciones, non me estaba movendo ben dentro do pelotón, incluso hai uns momentos que por non estar ben colocado, estar máis atrás, os noruegos iban atacando todo o rato por diante para recortar distancias, e hubo aí, bueno, uns momentos críticos que por estar atrás casi perdo o grupo, ¿no? Por lo que se non estive alante ou non traballei como me hubiera gustado foi porque non tiña esas sensacións, e por eso nas últimas voltas decidí, bueno, pues manterme atrás no grupo porque tiña que recuperar ben se quería, bueno, pues facer unha boa carreira a pé. E na carreira a pé víaste xa con moitas forzas porque xa saes directamente co belga, pero xa moi claramente a intentar recortar sin ser nin un só metro conservador. Sí, iba mal colocado na bici, ¿no? Al final vaiseme a correr pois nas últimas posicións do pelotón, por lo que ao sair rápido en busca de cabeza de carreira na carreira a pé, pois me vin que iba remontando bastantes posicións, que iba adelantando aos rivais e que cada vez iba máis adiante, por lo que decidín continuar con esa táctica, non? Me encontraba ben, sabía que o circuito era duro e, bueno, pois decidín poñer o meu ritmo e ao final saí ben, non? Al final tirei todo
a carreira a pé, todo el rato recortando distancia e tamén apretando porque viñan por detrás grandes rivais, ¿no? Por lo que ao final a sensación da carreira a pé acompañaron e foi, bueno, pues o que me deu a posibilidade de pelexar polo podio. A ver, pasados uns días e cando o ves tan preto gañar unha proba, ao final non quedalle aquelo de dicir, pois se houvese feito isto mellor ou outro podía incluso coller a Vincent Luis. Sí, eu creo que sí, ¿no? Al final hai que ser a veces tamén autocríticos e saber que por moi ben que podía ser a carreira que un comete fallos, ¿no? Se hubiera podido nadar mellor, se hubiera podido facer mellor bici ou incluso haber tomado algunhas decisións en carreira máis agresivas, pois tamén podía haber recortado máis tempo e gañar a proba, pero tamén podía haber hecho cosas que non me hubieran favorecido no resultado, ¿no? Por lo que eu creo que sei que teño que mellorar, pero bueno, contento e sabendo que se facen as cousas unha vez, as podo repetir. En torno a 500 puntos te distancian do podio. Botas contas ou eso xa nada? Non pensamos niso de cara a Abu Dhabi? Non, eu creo que o primeiro en Abu Dhabi é pois manter estas sensacións, verme competitivo, non? Ao final non depende deso de que faga unha boa carreira, senón que tamén os que teño diante pois non teñan un bo día, non? Al final son moitas cousas as que tendrían que sair para soñar con ese podio, non? Por lo que eu creo que teño que preocuparme neste caso na miña carreira, confío en ter outra vez boas sensacións en carreira e encontrarme diante, e bueno, se estou en carreira unha vez acabado a carreira ten un bo resultado, ese bo resultado pois me hace mellorar a clasificación xeral, pois mellor que mellor, pero primeiro é a carreira e logo esa clasificación do Mundial. Pois Antonio, a ver se temos que repetir conversa dentro de 10-11 días, de acordo? Ojalá. Moitas grazas e moita sorte, parabéns polo acadado. Moitas gracias. Toni, que máis destacamos da información olímpica da acontección nestes últimos días? Outra gran nova é esa vitoria no Masters en cadeira de rodas de Martín de la Puente, que se sitúa ademais número 1 no ranking mundial en cadeira de rodas, en dobres, sí, no ranking mundial. Espectacular a temporada, cada vez medra máis, que hai que lembrar que só ten 22 anos. É dicir, que ten un futuro por diante espectacular, porque, claro, leva tantos anos ao máis alto nivel que pensamos que xa é un moi veterano, pero ainda está como quen di comezando a súa trayectoria e mira xa o que leva acumulado no seu palmarés. Ademais, o próximo luns comeza o Campeonato do Mundo de Taekwondo, proba importantísima de cara ao ranking olímpico polo que significa a súa puntuación, con 4 galegos en Guadalajara, México, con Iván García en categoría masculina e con Alma Pérez, Arleta Ortiz e tamén Tania Castiñeira en categoría femenina. Tamén a próxima semana co Campeonato do Mundo de Ximnasia de Trampolín, cunha gran baza como Emiliania Rodríguez e ademais con Antonio Serrat, Pedro Pablo nese mundial. Vai estar tamén Susana Rodríguez Gacio, buscando outro novo título mundial no para triatlón, noutra carreira espectacular como é a da triatleta galega. E por último, comezan as Copas do Mundo de esgrima con María Mariño, a tiradora galega tamén nesta próxima fin de semana. Xa saben, todos os xoves damoslle o F5 actualidade olímpica no Galicia en París, xogando o contraataque.